Continúa a campaña da sardiña na costa española, mentres o goberno luso decide atrasala debido ao tamaño da especie. A flota do cerco galega leva capturado sardiña dende o pasado mes de marzo, cando arrancou a campaña con boas expectativas por parte da Consellería do Mar. Aínda así, o seu tamaño segue sendo pequeno. A sardiña grande, ahora mismo, estáse collendo moi pouca. O ano pasado quedou moitísima sardiña. Din os biólogos, ou aí escoitouse unha vez aos biólogos, non sei que biólogo sería, pero comentámoslo entre todos os armadores, aí nunha asamblea, que decían que o peixe grande, que aos 3 anos, a sardiña grande, que aos 3 anos que morría. Non sei se é certo, se non. Non nos sabemos, pero pode ser. Ahora mismo está o mar con bastante peixe. Hai moito peixe por toda a costa, todo o Cantábrico noroeste ten a mesma clase de peixe. É un peixe recortado. E cunhas medidas non adecuadas, por iso os veciños lusos decidiron atrasar a campaña ata o 1 de maio. Que di Portugal agora que vai retrasar a pesquería que o peixe é recortado. Eles poderán o facer, tendrán outras especies ou teñen moitas axudas do goberno, ou tendrán outras especies que pescar. Mentres en Portosín, no último día capturáronse uns 4.000 kilos de sardiña que alcanzaron na lonxa un prezo mínimo de 40 céntimos e un máximo de 90. Os precios da sardiña, se a sardiña é grande, da lunga que se está collendo tamén, que non é que non se colle ninguna, está indo un 30, un 40, un 20 ou un euro, esa máis grande que queren. Esta máis recortada, unha pouca ao principio, a 80-90 céntimos, pero despois vai a 30 e 40. Neste 2023, no marco do Plan de Xestión Conxunta para a Sardiña Ibérica, a Unión Europea fixou a cota en 56.604 toneladas, supón un incremento do 24% con respecto ao ano anterior. Neste reparto, España lévase o 35% e Portugal o 65%.